Pois bueno, Itiña, continuamos despois desta semaniña con moitos partidos aínda onte, xornada de Liga Femenina Endesa, con Sergio del Pon e con Andrés Cachalvite ca Primeira Federación. A previa. Moi boas, Sergio, como estás? Hola, boa noite. Se che parece, comezamos escoitando o adestrador, o coach, a Gonzalo, cas baixas que ten o equipo de cara a este partido. Nacho no ha entrenado con el equipo todavía. Hoy sí lo hará, vamos a probarlo. A ver cómo responde. Si tiene problemas, si tiene dolor, pues lo descartaremos y si no lo tiene, participará. Y Millán tampoco ha podido entrenar después del partido del martes, tiene ahí unas molestias en la cadera y bueno, vamos a ver cómo va hoy también. A ver cómo evoluciona tras el tratamiento. Lo mismo, hoy tendremos más pistas de si tienen opciones de jugar o no. En principio somos optimistas, pero hasta que no completen el entrenamiento de hoy no se va a saber nada. En todo caso viajarán, por supuesto. Bueno, pois imos ver como evolucionan tanto Millán Jiménez como Nacho Varela de cara a ese partido que é mañá ás 5:30 en Zamora no Ángel Nieto e hai que ser optimistas porque senón as baixas destos dos xogadores serían moi importantes para o Obradoiro e eu creo que as opcións de gañar sin estos dos xogadores pois serían bastante escasas, digo eu, porque o equipo está con nove seniors, non nove seniors, nove xogadores profesionais, logo da baixa de Tomeu, imos ver o que poden aportar os chavales, como Grela, Pablo Arguindey e o Nueto, que tuveron minutos no partido de Copa desta semana, pero, repito, serían baixas moi importantes, cando o club ademais se está movendo, como dixo esta mesma semana, o seu director xeral, Héctor Galán, estáse movendo no mercado para fichar en principio a dous xogadores, é dicir, un interior e ahora que a baixa de Tomeu, pois a opción tamén de un exterior á espera de que se incorpore o capitán pois Álvaro, pero non se lle pode pedir peras ao olmo a incorporación de Álvaro Muñoz porque vén dunha lesión moi, moi, moi importante, é dicir. E entonces o partido vai ser complicado porque Zamora é un bo equipo, leva perdidos os tres últimos partidos, pero foron ante Fuenlabrada, San Pablo Burgos e Movistar. Non sei se foi esa orden. Está con 3-4, tres vitorias, catro derrotas, e ten dúas auténticas torres, como son Jonas Pausté, que dúbida para este partido, é un lituano de 2'24, e ten a un croata, Kresimir Nikic, que é un xogador que vén do Alba de Berlín, que é un 2-13. Zamora, unha das cualidades, xoga moito, postea moito, xoga moito desde o poste baixo, algo que non sucede no resto de equipos. O Obradoiro vai con toda a ilusión do mundo a Zamora e vai a ter o apoio da afición porque calcúlase que vai haber máis de 100, sobre 100, 200 aficionados que se van a desplazar de Santiago para animar o equipo. De eso fala en concreto Gonzalo na rolda de prensa previo ao partido. Pues es que es una pasada. En todos los partidos nos hemos encontrado gente, en todos los partidos se ha desplazado gente, pero esto ya el número es muy considerable. Nos queremos igual. Cuando vienen 5, los queremos muchísimo. Y cuando vienen 100 o más de 100, pues también, ¿no? Es gente que se monta un coche, un autobús, hace unos kilómetros para ver jugar a su equipo, nos sentimos súper felices de ese apoyo. Igual que os lo dije el otro día, súper felices de que un martes por la tarde hubiera el aspecto que hubo en el pabellón y en el partido de Tizona, que el pabellón tenía un aspecto fantástico y el público apretó muchísimo. En ese sentido, vamos, o sea, como siempre, nuestra gente es un 10, no, es lo que hay después del 10. Bueno, pois imos ver o que dá de sí este partido. Para o Obradoiro sería importantísimo sumar unha nova vitoria ante un rival, repito, que a pesar de vir da LEB Plata, está facendo unha boa temporada, ten xogadores moi experimentados. Un equipo que ao seu plantel é unha auténtica torre de Babel, é dicir, solamente hai un xogador nacido en España de nome impronunciable. Moita sorte, Obradoiro. Imos ahora con Andrés e a información do Ourense Baloncesto. Moitas gracias e bo fin de semana, Sergio. Hasta logo. Pois moita sorte, Obradoiro. Estamos con Andrés Cachalvite, E a sorte de Ourense esta semana en Alicante. Boas noites ante todo, e como ves a cousa? Como ves o partido? Bueno, eu, tal como dicía outro día, penso que é un partido moi complicado. É certo que Alicante vén cunha racha de 0-7, pero vai a máis. Outro día xa deu, bueno, sinais de brotes verdes, a típica desconexión deses parciais 2-17, esas desaparicións que teñen eles, pero penso que vai ser un rival moi complicado. É certo, ademais, que tiveron visita de directiva dentro a un adestramento ou despois dun encontro, iso xeralmente ten dúas versións, dúas variantes ou sirve como aliciente ou terminas por desmontar todo. É certo que sabemos que máis da metade da plantilla do plantel do Alicante está no mercado, quere dicir que van a aproveitar este parón de seleccións para darlle unha voltiña que boa falta lle fai a plantilla, o plantel, porque non está encaixando e despois, bueno, veñen desa mala racha e o COB que, inda que vai 5-2, é certo que sumou dúas derrotas nos últimos tres encontros, entón tampouco é que sexa como para tirar foguetes. E como está o equipo de Moncho? O equipo de Moncho está ben, salvo a lesión de Samu Rodríguez e o que comentamos tamén outro día, que neste encontro remata o contrato de Sergio Rodríguez e veremos que sucede con el. E ademais, pois bueno, recuperando tamén a Rafa, o mellor Rafa Lisboa, non? Que penso que lle fai moita falta ao clube. Pequeñas molestias físicas en varios xogadores, como ven sendo habitual, o de Anen Moody, xa sempre me costa dicir o nome. Anen Moody sempre ten unhas pequenas molestias físicas, pero bueno, nada importante. E penso eu que tamén vai ir ao mercado o COB neste parón de seleccións. É evidente que ao COB faille falta un 5 potente, un 5 con kilos, un 5 que sexa capaz de ter a pívots, pois como que se van a enfrontar esta fin de semana, un Kevin Larsen, que é o mellor de Alicante. Penso que vai facer ese esforzo. Falaban tamén na previa, na prensa, na región, que van tentar facer un esforzo para reter a Sergio Rodríguez, pero penso que vai ser algo moi moi complicado, a verdade. Partido televisado pola Televisión de Galiza. Sí. En canto aos fiadeiros que irán ao encontro, sigue habendo unha química moi boa, ¿no?, entre o equipo e a afición, ¿no? Sí, bueno, eu este fin de semana tocarame ver o partido pola tele, pero xeralmente cando vou ao Pazo o ambiente é moi bo. O certo é que se coñecedes o Pazo, as lonas dos laterais, este ano unha delas está erguida todo o tempo, énchense as diagonais, o que quere dicir que a entrada está sendo boa. Eu calculo que 2.500, 3.000 persoas están acudindo aos partidos. É certo que se vai a máis e a xente está moi enchufado co partido. Optimistas. Co equipo. Optimistas cara á victoria? Home, hai que ser optimista. Despois de todo, a situación é 5-2, que é unha situación idílica, penso eu, no proxecto inicial de Moncho e do COB esta tempada. Irse ao parón de seleccións cun 6-2 sería pois ter a metade da permanencia feita e pouco máis dun tercio, porque non sei como estará a entrar no playoff, pero casi un tercio de acceso a ese playoff de ascenso, entón é para estar moi contentos. Que chega unha derrota? Pois apretarase todo moitísimo máis, porque esta fin de semana creo que xogan Palencia e Castellón, que van cunha victoria menos que o COB, entón se perden, apretaríase todo moitísimo máis. Eu, optimista, optimismo ao 100%, porque o COB cando xoga o que sabe xogar, que é ese xogo alegre, ese xogo dinámico, a moitos puntos, que facía moito tempo que non se vía, é un equipo gañador. Que pasa? Que cando as cousas non saen, como contra Guipúzcoa ou o fin de semana contra Castellón, pois é un equipo que sufre, claro. Pero o que dis, un equipo con dúas derrotas nas últimas tres xornadas, pero que está facendo unha liga moi, moi boa. E ademais, No, bueno, sobre todo po aficionado, no? Claro, é que eu penso que se a principio de tempada ou na pretempada pensásemos en ir quintos, creo que van na clasificación agora mesmo, pero pelexando cos grandes transatlánticos da competición diríamos que é unha quimera, non? Casi un soño. Entón, hai que disfrutalo. O equipo está xogando ben, o equipo é un equipo divertido de ver, pero é certo que evidentemente ten esas carencias de un equipo que non é dos grandes da liga. Entón sempre vai haber este tipo de desconexións ou partidos nos que non sexas mellor co rival, como sucedeu contra Castellón, que Castellón foi mellor, o que sucedeu tamén contra Guipúzcoa, no que o COB intentou remontar, penso que con esa suficiencia de saber que é un equipo que cando xoga ben é capaz de plantar cara, pero ás veces a calidade dos rivais tamén entra, bueno, ás veces non, case sempre entra en xogo. Pois a maior das sortes para esta semana, como sempre, para os dous equipos galegos, tanto po Obradoiro como po caso do Ourense Baloncesto. Andrés, moitas grazas, vémonos o luns. Moi bo fin de semana para todos. Boa noite. Veña, gracias, chao. Después de Primera Federación continuamos en este caso ya con la Liga ACB. Y con nosotros tenemos un buen menú este fin de semana. Partido de Breogán, que juega en tierras murcianas, y un partidazo para la parte baja, que es el Covirán Granada Leyma Coruña. Para ello tenemos un invitado especial, Mario Torres de Radio Marca Granada. ¿Cómo estás, Mario? Buenas tardes, José Luis, ¿qué tal? Pues muy bien. Partido importante, el que hay este fin de semana. Ovidio, muy buenas, ¿cómo estás? Hola, muy buenas, bien, bien. Hola, hola Roberto, ¿qué tal? ¿Cómo andas? Todo bien, ¿Qué tal? ¿no? ¿Cómo Imagino. estáis todos? No es el momento quizás, pero un exitazo el acto que realizaste el día de ayer, ¿no? En presentación de tu libro. Sí, en FNAC, aquí en A Coruña, y con muy buena acogida, con mucho público y siempre que hablas de baloncesto, pues feliz, ¿no? Y muy bien, la verdad. Pues vamos al grano y comenzamos escuchando a Pablo Pin con las claves del partido para él. Yo creo que una de las claves para nosotros es, primero, que a nivel defensivo seamos capaces de contener esa calidad ofensiva, ¿no? Al final, bueno, tener enfrente a un equipo que es un recién ascendido, pero que es un recién ascendido entre comillas, ¿no? Cuando tiene a Taylor, ha fichado a Scrubb, ha fichado a Zoskin, ha fichado a Lima, ¿no? Bueno, al final son jugadores con una calidad que no, que está clarísimo, ¿no? Que son jugadores de una calidad muy buena y tenemos que ser capaces a nivel defensivo de contener esa calidad, ¿no? Ese talento que tienen y luego en ataque, jugar con confianza. Creo que es un equipo que, en ciertos momentos, por su forma de defender, cierra la pintura, colapsa mucho la pintura, ¿no? Encuentras tiros de tres, entonces hay que tirar con confianza. Creo que el partido, por ejemplo, del otro día de Tenerife, realmente cuando Tenerife empezó a tener unos porcentajes normales en ellos, fue cuando se despegaron. Entonces, jugar en ataque con tranquilidad, con confianza, buscar el mejor tiro posible y sobre todo, estar tranquilos, ¿no? Porque en esta liga hay que construir las victorias y no, esto no se trata de ir ganando de el primer periodo de 15. Esto se trata de ganar en el último minuto y ganar el partido cuando llega, ¿no? Y cuando toca, ¿no? Entonces, construir la victoria y jugar con tranquilidad. Yo creo que tiene razón Pablo Pin en lo que ha dicho en las claves del encuentro, pero sobre todo yo creo que Covirán Granada se tiene que mirar a sí mismo, porque es cierto que contra Girona juega muy buen partido y gana por 30, pero le está costando, no le está saliendo nada bien el small ball que habían apostado por Wiley, y a la hora de jugar contra equipos tan físicos como por ejemplo en el caso de Leyma Coruña, yo creo que Covirán Granada no puede pasar mal. A todo eso hay que sumarle la posible baja de Pere Tomàs por problemas en la espalda y la importante baja de Sergi García, que no podrá disputar el partido de este fin de semana y tiene pinta que algún partido más durante de los prontos que hay también se lo va a perder. Por suerte están las ventanas FIBA de por medio, pero es verdad que para el partido de Leyma Coruña va a ser muy complicado. Llega en horas bajas el equipo de Pablo Pin con tan solo 8 o 9 jugadores a su disposición. Has nombrado a Sergi García, ¿cuántos partidos puede perder? Pues teniendo en cuenta que eso es un problema de isquiotibial, es un problema muscular, se estima que sean entre 3 o 4 semanas. Es cierto que la semana que viene con las ventanas FIBA esa jornada no la va a disputar porque no hay, pero creo que es también seria duda para el partido de Lugo de dentro de 2 semanas. De ahí la pregunta, obviamente. Robert. Esta semana pudimos entrevistar en otro medio al segundo entrenador del Leyma y destacaba muy mucho el poder que tiene este Granada en robos de balón, en la intensidad en esas primeras líneas de pase, era un poco lo que más les preocupaba. Y luego destacaban, que yo creo que están acertadísimos en eso, la gran experiencia que tiene este Granada en jugar en ACB, en sufrir y en ganar encuentros que sean vitales para ello, ¿no? Y yo creo que ahí el Leyma, esperemos, digo por mi parte, Mario, Dios me libre, que no pequemos de esa inexperiencia. Dicho eso, también les preocupaba mucho esa capacidad de juego que pueden ofrecer en su momento Clavel y Bamforth, siguiendo en esa estela de gran experiencia en la máxima competición. Yo creo que el Leyma entiende que es un partido importante, no le quieren dar esa trascendencia como harán todos los entrenadores, máximo respeto al rival, pero sobre todo siempre hacen hincapié en la gran experiencia de unos y de lo que pecan otros. De ello hacía también lo que has dicho referencia, Epi, en esta rueda de prensa, ¿no? hablando de la importancia de esta victoria para los dos equipos. Yo creo que no va a ser un partido definitorio para lo que pueda pasar en el futuro a los dos equipos. Sí que es verdad que para cualquiera de los equipos, para el que se lleve la victoria, pues puede ser un respaldo de decir, bueno, pues nosotros ya tendríamos 3 victorias, ellos 2. Bueno, nos daría un poco de oxígeno a los proyectos, la victoria. Claro, es que ellos intentan que esto no sea, porque aquí en Coruña ya se hablan de finales. Debe ser que estamos a finales de noviembre, entonces me parece correcto. De finales, pero... y perdón por meterme, sabe Granada mucho. Y tanto, puedo decir que tanto. Pero Mario, sí. De finales, finales, no ahora, sino de si en la jornada 10 estamos con finales, imagínate, esto será muy aburrido, ¿no? O sea que... Pero bueno, es cierto que el equipo no quiere entrar en ese encuentro de enorme importancia, que creo que la tiene para ambos, porque yo creo que todos entendemos que hay que ganar ciertos partidos y este es uno de ellos, aunque el club y Epi huye de que sea un partido final. Yo os puedo decir que aquí en Granada, de hecho, la pregunta que acabáis de escuchar, la respuesta se la he hecho yo a Pablo y se lo he mencionado. Digo, Pablo, digo, es verdad que hablar de final ahora en noviembre es una locura, digo, porque es así. Digo, pero sí me ha llegado de que el vestuario pues sabe de la importancia y de la necesidad de ganar, porque es un punto de inflexión para el equipo de Pablo Pin. Al final, si pierdes, en caso de perder, tienes a Coruña a 2 victorias y el Vasca verá, a excepción del partido de... Sí, no cabe duda. Esperas un poco el tema de empatas con ellos a victoria y derrota y con el Vasca haberá ganado por parte del equipo de Pablo Pin. Entonces, no se habla de final como tal, al menos públicamente, pero os puedo decir que el equipo, pues bueno, hay serias dudas en el sentido de cómo afrontar el partido por el estado anímico, sobre todo. Al final, Covirán el otro día juega muy bien contra Manresa, pero acaba perdiendo. Claro. Mandamos un abrazo muy grande a toda la afición de Granada. Mucha suerte a partir de dentro de 2 semanas, 3 semanas, y que siga el rumbo, si puede ser, pero vamos, dentro de 3 semanas, que hay por medio de las ventanas. Un abrazo, Mario, muy grande. Yo más o menos iba a decir lo mismo. Muchas gracias, compañero. Un abrazo. Hasta luego, Guillo. Y continuamos, si os parece, con la previa del Breogán. En concreto... Eu, para fiar así un pouco, si me permitides antes de nada, dicir que Granada, eu non sabía da baixa de Sergi García, que tan recurrente nos últimos anos en Breogán. Pero sí sei, desde mediados de semana, que está de forma activa no mercado buscando un base. Sí, sí. Pois... Que non ten nada que ver ca lesión de Sergi. Granada está buscando un base porque non lle gusta como lle están salindo as cousas nesa posición. O problema que así, bueno, que xa non está Mario diante, o problema que ten este equipo es que anota pouco, anota 74 de media, e defende bastante mal os bases contrarios. Por aí van un pouco por donde a roda perde aire, no Granada. Por eso é un equipo que somente leva unha victoria, no? O resto ten moi bos exteriores, como estamos a falar, e ten interiores, bueno, creo que outra parte deste mal é de que Jacob Wiley non está ao seu nivel, pero en cambio Noah está xogando moi ben, e logo Rubén Guerrero é un xogador que tamén pa mí, pa ser un terceiro pivote, está ben. Pero donde eles perden os encontros vai neso, na defensa, nos bases rivais, e por eso teñen esa, estarán a buscar no mercado, e logo nos porcentaxes, e por eso están a anotar moi pouco. Eu falaba de que íbamos ca previa de Breogán por un motivo, porque a previa de Breogán xoga tamén en Granada. Por eso estábamos un pouco falando ahora desto, non? Unha cousa leva a outra, non cabe dúbida. O partido, ademais, os dous son á mesma hora o sábado, co cual teremos un ollo no pabellón, en ambos pabellóns, ni máis ni menos. Si vos parece, empezamos cas declaracións que fixo en concreto Veljko sobre o tema, sobre todo de circulación do balón, non? Na rueda de prensa previo ao partido. Diciendo que Barcelona en un momento nos dejaba jugar, mover balón, y Murcia va a ser al revés, van a estar siempre a línea de pase muy agresivos y nuestros movimientos en ataque deben ser mucho más agresivos, con mucha más calidad que contra Barcelona. Si Si queremos tener un resultado positivo, y queremos. Bueno, Veljko veu confirmar un pouco o que falábamos nosotros o pasado lunes, que Murcia non iba a ser Barcelona en canto a defensa, quero dicir, e eso é o que veu a dicir Veljko na rolda de prensa e reafirmando a situación de que moveron Breogán, unha das melloras que tuvo fronte a Barcelona foi que moveu moi ben o balón, pero con Murcia esas liñas de pase van a estar como bastante máis complicadas encontralas porque é un equipo que defende moi, moi, moi ben, defende moi ben a liña de pase e no baloncesto actual, si nos fixamos, escoitamos cada vez máis os adestradores falar da utilización de faltas, da importancia da utilización das faltas, de facer as faltas. E Murcia eso faino moi ben. De feito, é un dos equipos que máis faltas comete por partido. Vai ser un partido moi, moi duro que bueno, o Breogán de querer gañalo vai ter que manter a intensidade defensiva os 40 minutos como fixo contra o Barcelona e vai ter que pechar o seu propio rebote para poder tratar de correr porque en estático vaino pasar moi difícil, moi complicado nesa cancha. Robert, na entrevista a Veljko en concreto falabas ti deso, xustamente desta clave, non? Do movimento do balón. Sí, bueno, eu xa levaba tempo, non? Porque estábamos a centrar moito nesta falta de interiores, non? Estábamos que non xogaba Ouno, que non xogaba... E eu o que apreciaba é que o balón non se movía, non? Entón, claro, non é por ti ves un partido na tele ou ves un partido na cancha e cando ves que algo non vai ben é como que algo algo non rula ben, non? Entón eu creo que o equipo, como dixo ben Veljko, está claro que o gran público quere que gañe sempre, eso é amor e pasión polo teu equipo, pero tes tantos xogadores novos, tes tantos xogadores con perfis diferentes, que hai que adestrar, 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 e o problema é que a competición, alta competición, non che permite un folgo, un respiro, ahora tes un partido, ahora tes outro, tes outro, tes outro. Para mí este UCAM Murcia é incluso máis perigoso que o Barça, e a xente dirá, bueno, que estás a dicir? Pois sí, Perdeu un partido nada máis na súa cancha co Madrid, ademais, Claro. quero dicir, Claro, todo, gañar en Murcia é moi difícil. Sí, UCAM Murcia ten xogadores explosivos fora, ten xogadores interiores con moitísima experiencia, xogan ao estilo que quere o seu adestrador, que é un xogo físico que non che vai a deixar respirar. Bueno, pois a ver que pasa. E a enfermería, o vídeo, como tes? Como está a enfermería do Breo, como anda? Bueno, Olmo viaxa, pero, bueno, xa había dudas que fora a xogar porque non estaba entrando no roster, pero bueno, despois de esas molestias das que falou Veljko na rolda de prensa, bueno, eu falei hoxe pola mañá co gabinete de prensa do Breogán e me dixeron que é moi complicado que poderá xogar, pero que viaxar vai viaxar. E Nakic, evidentemente, que non vai xogar. Nakic vai estar recuperándose para ese partido trascendente de Granada, que espero que chegue a Lugo moito máis tocado despois de que Leyma lle infrinxa alí unha severa derrota esta fin de semana. Esto canto a Breogán e canto a Murcia, Copén non vai xogar, el ten unha lesión no nocello, quen sí probablemente xogará será Todorovic, que arrastraba molestias nas costas, xa entrou no roster aínda que non xogou no último partido, está a disposición de Sito e eu creo que vai dispoñer de minutos, co cual aínda o xogo interior de Murcia vólvese máis perigoso. Temos tamén a viaxe posterior de Charlie Moore, non? A Montenegro. Os motivos sábense máis ou menos? Sí, bueno, Charlie Moore vai a Montenegro a oficializar, a cumprir os trámites burocráticos para conseguir o pasaporte montenegrino, o que non significa que a partir da asinatura de ter ese pasaporte deixe de ocupar a plaza de estranxeiro na Liga ACB. Para eso ten que xogar cando mínimo un segundo de competición ca selección montenegrina. E non apunta que vaya a acontecer nestas ventanas, porque, bueno, non vai firmar lunes, martes xogar o viernes, vamos, Kendrick Perry seguirá aí e entendo que isto está pensado máis para que en febreiro, cando a competición, tanto a ACB en Europa están nun punto máis álxido,. Perry se descolgue ao mellor algo das convocatorias da selección e entre Mur nalgún partido e a partir de aí liberar a situación de estranxeiro. Pois é unha mágoa, que non entrase nesta ventana. Bueno, a ver, quero dicir, que non entre é a previsión, quero dicir, porque sabemos como son estas cousas e o poder das axencias, que a fin de contas aquí tamén, sabes, a presión que pode chegar a facer para que entre, no, se falaba de que ao mellor no partido do venres podía entrar. A convocatoria está feita, el non está na convocatoria, pero isto tamén <laughs> non ten absolutamente nada que ver, e a previsión, eu polo que falei, a previsión é que sexa en febreiro cando vaya a ser. Independentemente de todo, cando este señor Mur teña o pasaporte e poder xogar como comunitario, é unha xogada moi boa deste Río Breogán. Sí, o que pasa é que se en febreiro o Breogán xa terá, home, agardemos que para aquela época non teña necesidade de ir ao mercado porque xa terá asinado os dous xogadores que está buscando activamente, o 5 e o base. Pero bueno, evidentemente ábreche un abano de posibilidade de mercado que a ver en que situación estás tú en febreiro para, sabes, para reforzar o equipo, que mellor, pois, estás necesitado de ir e evidentemente é unha ventana máis que tes, claro. O que non sei que pasará é porque nesta ventana creo que hai hasta 6 ou 7 equipos ACB buscando xogadores. O sea, Sí. Eu que xa che dixen, dependendo eu de Granada non sabía, pero non están moi contentos co rendimento dos bases e están buscando base, había xa máis equipos buscando base. Eu entendo que nestas ventanas isto vai ser un efecto dominó, probablemente Valencia seña dos primeiros que empece a mover ficha ca incorporación do 5, creo que Popovic tamén sale de Valencia, tiña un contrato temporal de creo que de 2 meses e estará a punto de cumplir, e a partir de aí haberá un efecto dominó como sempre, empezan fichando por arriba <laughs> e os de abaixo pois van recollendo o que vai quedando, pero sí, vai, eu creo que a semana que vén vai ser moi moi intensa no sentido das fichaxes, sí. E olliño as declaracións de Sito Alonso, porque fai unha radiografía do Breogán para min exquisita. Y en cuanto a Breogán, no es el dato, está claro que lo más anecdótico es lo que pasó en Zaragoza, que es una cosa que suele pasar, bueno, no sé si suele pasar, para mí perder de la cantidad que perdió el Breogán, obviamente es un accidente, pero ayer vi varios accidentes que luego se convirtieron en casi no accidentes, quiero decir que el Baskonia fue perdiendo de 30 ayer, el Real Madrid fue perdiendo de 30 ayer y luego remontaron en estos parciales que hablamos siempre y que son bastante curiosos en el baloncesto moderno, ¿no?, y actual. Y luego, en cuanto al Breogán, hay una cosa que es fundamental, podía llevar las mismas victorias que nosotros con todo tipo de, con toda tranquilidad, ¿no? El partido que pierden contra el Lleida, pues la verdad es que es un Paulí inmenso en el último minuto, inmenso. Paulí mete dos triples inmensos en Lugo que hace que gane el Lleida, y el otro día tiene un tiro, su mejor jugador, ¿no?, que con Moore, ¿no?, y con otros jugadores que lo hacen muy bien, pues Hilliard es un jugador de una experiencia Euroliga tremenda, tiene un tiro frontal solo para ganar a Tenerife y falla, ¿no? Es decir, por eso te digo, y el otro día ganan al Barcelona, pero con un partido soberbio, como grupo, coral, a un Barcelona que es el líder de la Euroliga. Con esto quiero decir que cualquier cosa lejos de la realidad, el Breogán es un equipo muy serio siempre, con una clara filosofía desde que Mrsic está de entrenador, y con dos o tres jugadores siempre de un nivel para mí Euroliga, y con una capacidad grupal muy, muy buena, que hace que el equipo sea siempre muy peligroso. Mira que me jode, <laughs> dito así, pero voulle dar a razón a Sito. <laughs> Claro, espectacular, quero dicir, a análise é perfecta, o Breogán está onde está, pero podía estar empatado con eles se, no, se chega a ter algo de fortuna en dous tiros finais. E o Breogán está collendo o marcado selo de Mrsic e eso se nota. E, bueno, eu pouco máis que dicir, totalmente de acordo co que dixo Sito e agardemos que eso se vexa no partido de mañá en Murcia. O partido o sea, se vai escapar ou non pola intensidade. O sea, o Murcia xoga ao 120% e se non estamos a eso, non gañamos. Eu era o que che dicía, Robert, se somos capaces de manter a intensidade defensiva os 40 minutos, non ter esas caídas, porque pa min a chave contra Tenerife, contra Barcelona, contra Tenerife hubo un pequeno baixón aí, pero que se remontou. Pero bueno, si cando tú tes esa caída eres capaz de facer unha recuperación e de volver a entrar ao partido, Breogán está en disposición de estar aí. Ten cousas que mellorar, evidentemente, o tiro libre, as porcentaxes de tiro libre, si é un partido de Murcia fai moitas faltas, vas a ir aos tiros libres. Si te vas a ir unha porcentaxe dun 50, dun 60%, vas ter moi complicado gañar o partido. Entonces tes que mellorar esas porcentaxes porque ese vai ser un partido de tiros. E despois tes que mellorar as túas porcentaxes de dous que xa se melloraron contra o Barcelona, pero que tes que seguir recuperando. Si Breogán é capaz de manter intensidade defensiva máis ou menos tal e mellorar un pouco esas porcentaxes moi deficitarias ahora mismo no seu xogo, eu creo que poden estar en disposición de competir o partido. Despois pasará o que teña que pasar. Eu creo que Belko insistiu moito cando estivemos a falar de que tiña que mover máis e mellor o balón e que o farán cada día mellor, cada encontro mellor. É un equipo que é capaz de perder dun contra o, bueno, iba a decir Iberostar, contra o Tenerife, Tenerife, sí. Que en Coruña nos meteron un repasazo que alucinas, e son capaces pois de gañar o Barça, pois son capaces de competir. Eu, sobre eso que dices, e de Moore, a conversa de Veljko e Moore, que non me acordo cal dos dous foi quen a fixo pública, que dixo que lle dixera que non se xogara o balón en canto lle chegara, que circulara balón, que houbera movimento de balón e na volta sempre vai haber un retorno e aí que seña cando se non hai outra opción, el se xogue un para un. E contra o Barcelona xa vimos eso, xa vimos unha parte desto. Bueno, o dixo Sito, o dixo Mrsic, dicímoslo nós, equipo novo, moitos xogadores novos, claro. Moito, e dixo Nakic tamén esta semana nas declaracións que fixo, moito que ensamblar e moita capacidade de mellora, e eso se ten que ver co paso dos partidos, claro. Robert, eres consciente da presión que tedes, non? Coruña, levais dúas aficións a Granada. Sí. No, a ver, o partido xa o dicía o de este rapaz, non? De Granada. O problema desta ACB es que hai encontros que tes que gañar. Porque mézclanse os averás, mézclanse moitas cousas. E por desgraza non me gustaría volver ou voltar a que o ano pasado Breo, Obra máis dous máis, é horrible. Espero que os nosos, o noso básquet, que gañe encontros e que estemos un escalonciño pa arriba. Eu creo que os equipos, dentro de estar xustos, de que ogallá tivéramos isto máis aquelo, bueno, o de sempre, non? Pero estar un peldaño da escada en riba para disfrutar máis, sen a presión do resultado. Sí, no, eu moi malsana, eh? A experiencia da pasada temporada me resultou moi malsana, quero dicir, moita tensión, además na contorna, a propia, quero dicir, que ao final casi acabas dicindo, joder, a ver si palman estos, sabes, quero dicir, e non o levas dentro, porque eu non o levo dentro, eu contra o Obradoiro non lle desexo nin mal, todo o contrario, eu digo moitas veces e o sigo dicindo, fun abonado do Obradoiro unhas temporadas que vivín en Santiago, son abonado do Breogán, fun abonado do Breogán, é un equipo galego e os equipos galegos o único que lle podes querer é que lle vaya o mellor posible. Pero cando te ves nesas situacións, é imposible non pensar esto, sabes? Quero dicir, eres tú ou o volao, si hai un flotador nada máis, si estás a valga por aí, pois o tú ou o do lado sempre. Pois todo pasa por gañar X partidos moi concretos. Por eso non se fala de finais, pero tes que gañar o Granada, tes que gañar o Lleida, tes que gañar o Girona, tes que gañar a Andorra, a ver se non sube moito máis, tes que gañar, es que ao final somos 4 ou 5, no? Pero o ano pasado pa min foi moi duro. Aparte, cando baixan, sexa o Breo, sexa o Obradoiro ou este ano o Leyma, non baixan equipos, baixan amigos, no? Entón, non queres eso. Exacto. Pois, se vos parece, imos rematar co baloncesto feminino con Susana García. Onte xoves tres derrotas de Baxi Ferrol, de Celta e do Ensino na prórroga. Imos con ello a analizar a próxima xornada. Moita sorte, Ovidio, no que toca ao Breo. E Robert, sobra dicir que máis que moita sorte para todos. Moitas grazas, boa noite. Veña, chao. Hasta logo. Más allá de los regalos, del cava, del marisco, más allá del turrón, los polvorones y Papá Noel, más allá de todo eso, lo mejor que tiene la Navidad es poder vivirla con la gente que más quieres. Para tu cena de Nochebuena y almuerzo de Navidad, ven al Gran Hotel Los Abetos, porque aquí no tendrás que preocuparte por nada más que disfrutar. Gran Hotel Los Abetos. Chega a fin de semana e con elo outra nova xornada na categoría femenina, Perfumerías Avenida contra o Celta, Casademont Zaragoza, Durán Maquinaria Ensino e Baxi Ferrol que recibe o Juventud. Como podemos analizar a valorar esta jornada? Uf, pues a ver, va a ser una jornada complicada porque realmente la cancha del Perfumerías, aparte de que Perfumerías es un equipo de los que están arriba, la cancha de Perfumerías es un campo muy difícil. Tiene muchísimo público, el público está muy encima del partido y todo el partido animando y va a ser complicado. Además que juegan por semana, o sea, juegan jueves y domingo, que eso también se va a acusar en el cansancio de las jugadoras, unido a que vienen dos jugadoras de participar en las ventanas, que también vendrán un poquito más cansadas, o sea que la cosa va a estar complicada, pero confiemos como siempre en que puedan traerse un resultado positivo. El Baxi Ferrol recibe al Juventud, equipo recién ascendido, pero que lo está haciendo francamente bien en este inicio de temporada, o sea que el Baxi tiene que estar con los cinco sentidos puestos, no se puede confiar, porque aunque yo creo que puede alcanzar la victoria sin problema, siempre sin despistarse y trabajando los 40 minutos y estando con la cabeza puesta en el campo los 40 minutos. Y por su parte, el Ensino viaja hasta Zaragoza, otra cancha difícil. O sea, está claro que este año, bueno, por lo que va de temporada, Valencia, Girona y Casademont Zaragoza, al igual que el año pasado, y Perfumerías, perdón, son los equipos que seguramente vayan a estar ahí arriba. Y sacar una victoria en Zaragoza sería superimportante para Lugo. Lo mismo, tienen que estar, o sea, son de estos partidos que el equipo tiene que estar los 40 minutos concentrado. No te puedes ir ni un momento del partido porque en ese momento se te pueden ir, coger una distancia que después es muy difícil de enjuagar. Pois o próximo martes saberemos como foi a xornada, pero confiemos que haxa algunha vitoria galega, claro que sí. Moi boa noite, sí. Susana, moi boa noite. Buenas noches. E grazas a todos os que estades a seguir este programa e a previa do venres. Que teñades moi boa noite e boa fin de semana con bons resultados, si pode ser. Más allá de los regalos, del cava, del marisco, más allá del turrón, los polvorones y Papá Noel, más allá de todo eso, lo mejor que tiene la Navidad es poder vivirla con la gente que más quieres. Para tu cena de Nochebuena y almuerzo de Navidad, ven al Gran Hotel Los Abetos, porque aquí no tendrás que preocuparte por nada más que disfrutar. Gran Hotel Los Abetos.